E por último, coñece os alimentos, realizado por quinto e sexto curso. Dice que se foron os alimentos saudables. Había unha vez un pobo chamado Vilasar. Nesa vila os alimentos saudables gobernaban e vivían en armonía, de xeito que todos os nenos e nenas estaban sans e felices. Se non vives ben, vos acercados. Un día que se atopaban todos os alimentos falando, empezaron a discutir cal deles sería o máis importante para a alimentación. No medio da discusión, o xefe dos cereais dixo: deberíamos saber cal de nós é o máis importante, e así sería o rei. Houve unha grande liorta, xa que todos querían ser os máis importantes. De súpeto, unha froita berrou. Poderíamos facer unha aposta. Un dos filetes de vaca que andaba por ali afirmou: Ponte de pé ya. paréceme unha idea interesante. Deberíamos participar todos. Así saberíamos cal é o mellor. Unha pinga de aceite de oliva dixo: cada un pensaremos algo para demostrar que o noso nutriente é o mellor e como axudarnos na alimentación. A sardiña, que ata agora estivo calada, seguiu co mesmo tema. Así, cando os pais vexan cal de nós somos os mellores, nomearánnos o rei ou a raíña dos alimentos. Todos os alimentos asentiron ata que unha hortaliza, falando en nome da maioría, propuxo: deberíamos marchar da vila, uns primeiro e outros despois, pouco a pouco, así Daríanse conta cal de nós sería o máis necesario. De acordo! Noitas. Pois adiante, nós seremos os primeiros en marchar. Verduras. Quedados aí de qué? Quedados de qué? Nós iremos convosco. Todos xuntos. Daránse conta do importantes que somos, xa que aportamos vitaminas e minerais necesarios para o seu corpo. Somos imprescindibles para o bo funcionamento do organismo. Axudamos a musculatura cando fan exercicio. Tamén controlamos os impulsos nerviosos. Axudamos a facer unha boa alimentación. E sobre todo conseguimos que as persoas estean sás e fortes. Así, todos foron desfilando ata desaparecer do pobo. Despois duns días, os pais estaban preocupados xa que non atopaban nin as freitas nin as verduras. Eles non sabían nada da posta. No, espera. Ponte de pé, Teresa. De pé. Ahora digo máis que decir. Os nenos empezaron a ter poemas de saúde.
Acércate o máximo que podes. Pero eles non querían ser menos importantes, así que a maioría das carnes, peixes, ovos, produtos lácteos tamén decidiron marchar. Todas as proteínas, vamos, todas as proteínas. Veña, se nos abandonamos o pobo, daránse conta da nosa importancia, xa que somos a base das proteínas. Nos aportamos omega 3, moi bon para o corazón. todas as proteínas. Zanco de polo. As proteínas somos os ladrillos do corpo. Ovo. Somos os que fabricamos os tecidos de todos os órganos. Iago. Impulsamos o crecemento. Alberto. Regulamos as funcións vitais do organismo. Alberto, tiñas que haber leído aquí. Leo outro. Tudo ben, xa non vamos. Renovamos as células xavellinas. Todas as proteínas, veña. Venga, Fernando. Así que, Venga, berra hacia ahí. Así que ará, marchando para que nos boten de menos e sexamos as raíñas dos alimentos. Acércaselo aí, hombre, pasádselo. es que se me rápido, non sei. Removidos. Agora xa non había alimentos ricos en proteínas. Os nenos e nenas deixaron de medrar en Vilasán. Os adultos envellecían rapidamente. Ademais, todos non se atopaban ben e cada día estaban máis enfermos. O seguinte xa preparado. Agora no pobo só quedaban os alimentos ricos en grasas e en hidratos de carbono. Eles tamén querían ser os reis da alimentación e non ian ser menos que os seus compañeiros. Así justificaban as súas decisións. Veña, rápido, forte. Nós seremos os máis importantes, xa que aportamos moita necesidade a todos os nenos e nenas. Sen nós non poderían xogar, xa que se atoparían moi cansos. Tampouco aprenderán na escola e non aprenderán cousas novas, porque non terán folgos para poder estudar. Somos necesarios para o sistema inmunitario, hormonal e nervioso. Imprescindibles para xogar, correr, facer deporte, axudamos ao que funcione ben o intestino, xa que necesitamos fibra. Hai que meter un pouco máis. E se pensaron máis abandonaron a vida. Ante esta situación, os pais estaban moi preocupados. Os nenos non comían o necesario para estar sans e fortes. Así que comenzaron a comer novetadas, bolerías e refrescos, de tal xeito que empezaron a poñerse enfermos e non tiñan ganas de xogar. Menos mal que a Auga non decidiu participar nesa absurda e prexudicial aposta e valentemente decidiu quedar na vida. Manteño temperatura corporal, son imprescindible para a vida. Atópome en todos os líquidos do corpo, sangue, uriño, secrecións digestivas. Tamén me precisan na respiración. Transporto os nutrientes ao interior das células. Disolvo os nutrientes. Pero que digo? Se os nutrientes marcharon todos, teño que solucionar isto rapidamente. E sen pensalo máis, marchou cara ao monte, onde estaban agochados todos os alimentos. E cando se atopou, empezou a berralles. Pero vos que fixestes?
insensatos. Non vedes que os nenos, por mor da vosa carencia, non están comendo o necesario para estar sans e fortes? Empezaron a alimentarse de porcalladas que lles provocan enfermidades. Non podedes seguir así, tedes que regresar a Xiña. Esta tonta aposta está prejudiciando a saúde de todos os habitantes de Vilasá. Os nenos están tristes e sen enerxía. Somos un equipo e non podemos permitir que por a nosa culpa os nenos se enfermen. Debemos regresar á vila. Todos se arrepentiron do seu comportamento, xa que ninguén quería ser o máis importante. Cando entraron polo pobo, foron recibidos con grandes aplausos. Nese intre, todos se sentiron os verdadeiros reis da alimentación. Os pais rapidamente empezaron a elaborar menús con todos os nutrientes imprescindibles para unha boa alimentación xa e equilibrada. Eles sabían que se comían ben, os alimentos íanlles axudar a que os seus fillos medrasen sans e felices. Ante o regreso dos alimentos saudables, toda a comida que só tiña porcallada sentiuse soa e abandonou o pobo. Por fin, a Vilasá dixo honra do seu nome. Realizado Realizado por Quinto e Sexto.